Ola, boas tardes, os estou aquí ca miña nai e imos facer unha receta moi popular aquí en Galicia con produtos da horta, que é O o cocido. cocido. De produtos da horta imos empregar repolo, unha cebola e patacas. E aparte, que non son produtos da horta, imos empregar carne de terneira, oso de terneira que vai darlle sabor ao cocido, chorizo e garbanzos. Ben, pois nós aquí imos empregar garbanzos a cocidos porque como a avoa da Catalina pois non está, porque está de viaxe, é a experta en estes pratos, pois nós imos intentar facelo o mellor posible e para asegurarnos que o resultado sae ben, imos empregar garbanzos cocidos, que ademais tamén é unha receita máis curta para os que temos menos tempo. Ben, pois imos empezar. O primeiro que temos que facer temos unha pota e temos que botámoslle un pouquiño de aceite. Aquí imos rehogar a cebola, así que nada, imos agora a partir a cebola, pode ser unha cebola entera ou media cebola, como imos empregar nós, e rehogámola no aceite. Bueno, xa temos a media cebola pelada, agora imos partila. Pois xa temos máis ou menos e temos que pôr no aceite para empezar a refogar todo un pouquiño e que quede máis menos transparente. Botámolo. E agora temos que esperar unos minutos para que se vaya facendo a cebola. Mentras tanto, imos posicionar outra vez a cámara aquí e, bueno, pois imos explicar un pouco os ingredientes. Temos o repolo, como? Que fixemos co repolo? Collemos, estaba todo Enteiro e lavámolo. Fomos quitando as follas e lavando. Moi ben. O repolo normalmente hai quen lle gusta así cas follas máis enteras ou ben partidas. Nos imos polas así máis ben enteras, porque despois gustanos tamén o cocido e separar os ingredientes unha vez que está feito, comer a pataca e repolo, garbanzos por un lado e, bueno, pues, a carne por outro e facer co caldo tamén unha sopa que queda moi rica, a sopa de cocido. Ben, pois xa estamos oindo como se fai a cebola e agora imos a picar as patacas, bueno, alguna folla que sexa máis grande do repolo tamén a partiremos. Xa temos aquí as patacas troceadas e agora o que vamos facer é introducir na pota a carne, o chorizo e o repolo e despois o cubriremos de auga. Vamos a introducir a carne, os osos e o chorizo. Bótallo ali, moi ben. Refogamos un pouquiño. E agora imos botarlle o repolo. Moi ben. Ben, pois agora imos cubrilo todo de auga, porque un cocido, e a palabra cocido significa eso, feito e cuberto de auga, que coza, que ferva durante bastante tempo. Entón, imos proceder a botarlle auga ata cubrilo. Bueno, aquí acabamos de tener un percance e saiu a auga fora. Non pasa nada. Limpamos e seguimos. Colle outro vaso entero de auga que ten que estar ben cuberto.
Moi ben, Botamos. bótalle auga. Ben, moi ben. Un pouco máis. Sí, bótalle case outro vaso. De momento o repolo está moi entero, ocupa moito na pota, pero unha vez que empece a facerse xa diminúe moitísimo o volumen, xa non vai ser tan... non van a ocupar tanto. Agora parece que a pota está chea, pero non vai ser así. Ben, pois agora o importante é que ferva, imos subir a potencia da cociña para que ferva, imos coller unha tapa tamén e imos tapalo, e cando empece a ferver, imos botarlle as patacas. Xa empeza a ferver, entón vamos engadir as patacas, pero primeiro imos presentarvos os garabanzos, que os imos engadir cando se o queden 10 minutos. Moi ben, pois veña, bota as pataquiñas. Ben, e agora tamén imos rectificar un pouquiño de sal, imos engadir un pouco de sal, porque aínda que ten carne, os osos e o chorizo que sempre lle dá sabor, botámoslle moita auga, entón temos que botarlle un pouquiño de sal, non moita, porque non é moi boa para a saúde botarlle moita sal, e aquí cociñamos con pouca sal, pero un pouco sí. Botalle outro pellizquiño. Veña, eu penso que xa está. Despois, ao final, xa o probaremos e veremos se temos que engadir máis ou queda ben o noso cocido. Ben, pois agora hai que esperar a que todo se coza e cando xa estea prácticamente feito e queden 10 minutos, como dixo Catalina, pois engadiremos os garabanzos. Ben, pois agora xa é momento de botar os garabanzos. Pois, vamos. O noso cocido xa está case feito porque temos a pataca e a verdura xa están brandas e, bueno, pois é o momento de botar os garabanzos, deixalo máis ou menos, canto? 10-15 minutos. 10-15 minutos e xa teremos feito o noso cocido. Bótallos. Bueno, pois agora só queda esperar. Ben, pois lembrade que a técnica de cocción é unha técnica de cociña moi saudable, pero o certo é que este prato sería máis saudable se non botáramos o chourizo. Claro, así podemos sustituílo por outra cousa como o polo e teríamos un prato moito máis saudable, pero o certo é que con chourizo está moi bo. Sí. Ata pronto! Ata pronto!